Bueno, boas noites a todos. Damos comezo ao pleno ordinario do xoves 26 de marzo de 2026. O primeiro punto do orde do día é a aprobación das seguintes actas: ordinaria do 29 de xaneiro de 2026 e extraordinaria urxente do 4 de febreiro de 2026. Alguna comentario neste sentido? Votamos entonces, votos a favor. Punto número 2, derogación da ordenanza reguladora do prezo público pola prestación de servicios extraescolares para a conciliación. A proposta de acordo é a seguinte: primeiro, aprobar inicialmente a supresión do prezo público e derrogar a ordenanza reguladora do prezo público pola prestación de servicios extraescolares para a conciliación da vida laboral e familiar. Segundo, abrir o período de información pública por un prazo de 30 días hábiles, cun anuncio que será publicado no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro da sede electrónica do Concello. Terceiro, no caso de que non se tivese presentado ninguna reclamación ou suxerencia, entenderase definitivamente adoptado o acordo que até ese momento era provisional. Cuarto, unha vez que o acordo provisional se leva definitivo de xeito expreso ou tácito, a entrada en vigor do mesmo terá lugar cando se publique completamente o seu texto no Boletín Oficial da Provincia e transcorra o prazo previsto no artigo 70.2 da Lei de Bases de Réxime Local. Ben, este punto xa estaba dictaminado favorablemente na comisión informativa. Non sei se queren comentar algo respecto a isto, o Grupo Socialista, o Grupo Mixto. Pues entón pasamos a votar, votos a favor. Punto número 3, aprobación inicial de modificación de crédito 4/2026, suplemento de crédito. A proposta de acordo é, primeiro, a aprobación inicial da modificación de crédito 4/2026, mediante que se dotará crédito nas aplicacións orzamentarias que se sinalan no seguinte cadro, financiando tal modificación co remanente de tesourería para gastos xerais por importe de 92.291,69. A aplicación orzamentaria é 162246300 e a finalidade cancelación da débeda coa mancomunidade a 10 de marzo de 2026. Segundo, expoñer o expediente a público previo anuncio no BOC durante un prazo de 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinar e presentar as súas reclamacións ante o Pleno Corporativo. Este punto igualmente foi dictaminado favorablemente na comisión informativa. Non sei se queren facer algún comentario ao respecto. Grupo Socialista, Grupo Mixto. Pues procedemos entonces á súa votación. Votos a favor. O punto número 4 da orde do día é a aprobación do REC 2/2026. A proposta de acordo é, primeiro, aprobar, recoñecer e dispor a favor da Mancomunidade de Concellos da Serra do Barbanza mediante recoñecemento extrajudicial de créditos 2/2026 as seguintes contías relativas ás liquidacións practicadas do cuarto trimestre do 2025 que terán o carácter de entrega a conta das cotas que definitivamente queden fixadas para o exercicio 2025 tras a resolución do recurso administrativo de reposición interposto polo Concello de Lousame con cargo a aplicación orzamentaria 1622463 do orzamento de 2026, que son as cotas ordinaria e complementaria dos meses de novembro e decembro de 2025. Este acordo está condicionado a entrada en vigor da modificación de crédito 4/2026, suplemento de crédito, financiado con remanente líquido de tesourería para gastos xerais, polo que non sufrirá efectos ata a entrada en vigor da modificación orzamentaria. Ordenar o pagamento das anteriores contías en función das disposicións da tesourería e remitir certificado desta resolución á Mancomunidade de Concellos da Serra do Barbanza para o seu coñecemento e efectos oportunos. Alguna cousa que comentar neste punto? Nada? Votamos entonces, votos a favor. Punto número 5, aprobación inicial de modificación de crédito 5/2026, crédito extraordinario. A proposta de acordo é a seguinte: primeiro, aprobar inicialmente a modificación de crédito 5/2026, modalidade de crédito extraordinario, mediante o que se dotará crédito nas aplicacións orzamentarias que se sinalan no seguinte cadro, financiando tal modificación con remanente de tesourería para gastos xerais por importe de 184.731,74 euros.
As aplicacións orzamentarias son varias por ese importe e a finalidade é a cancelación da débeda comercial a 31 de decembro de 2025. Facturas da conta 4130 ou relativas ao ano 2025, pero que entraron no ano 2026. Segundo expoñer o expediente ao público, previo anuncio no BOP, durante o prazo de 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinar e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Ben, isto como xa se explicou na comisión informativa era para saudar a débeda comercial que tiña o Concello de Lousame e foi dictaminado favorablemente. Non sei se agora queren comentar algo o Grupo Socialista, o Grupo Mixto. Votamos entonces, votos a favor. Abstención. Punto número 6, aprobación do REC 3/2026. A proposta de acordo é, primeiro, resolver a discrepancia e levantar o reparo ordenando a continuación do expediente en aplicación do artigo 217 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Segundo, continuar o procedimento na aplicación do artigo 28.2 do Real Decreto 424/2017 do 28 de abril. Terceiro, aprobar, dispor e recoñecer as obrigas por recoñecemento extrajudicial de créditos dos documentos justificativos de gasto antes indicados. Este acordo está condicionado a entrada en vigor da modificación de crédito 5/2026, crédito extraordinario financiado con remanente líquido de tesourería para gastos xerais, polo que non sumirá efectos ata entrada en vigor da modificación orzamentaria. Ordear o pago dos justificantes de gasto relacionados segundo as disposicións da tesourería. Dar conta do presente acordo de intervención tesourería e Departamento Contable para a súa tramitación e efectos oportunos. Ben, este punto vai en relación co anterior, que a modificación de crédito. Non sei se queren comentar algo aquí, Grupo Socialista, Grupo Mixto. Votamos entonces, votos a favor. Abstencións. O punto número 7, a inclusión se procede de outros asuntos por razón de urxencia. Non hai ningún... Pasamos entonces á parte de control. Punto número 8, dación de conta das resolucións da Alcaldía da 18/2026 a 151/2026. Punto número 9, dación de conta dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local, sesión do 29 de xaneiro de 2026 e 19 de febreiro de 2026. Punto número 10, dación de conta dos informes de intervención en relación coa estabilidade orzamentaria. Punto número 11, dación de conta da liquidación do orzamento 2025. Punto número 12, dación de conta dos membros da Comisión Informativa Especial de Cernadas de Castro. Punto número 13, inclusión se procede de outras mocións por razón de urxencia. Paso logo. Sí, poden pasar e explícanos a razón da urxencia. Esta moción en relación ao servicio de matrona para solicitar que si a matrona estea a tempo completo en poder. Sí.
votamos primeiro a urxencia. Bueno, eu aquí, se lles parece ben, un momento, digo, antes de votar a urxencia e demais, se lles parece, facemos un pequeno receso para comentar isto e depois votamos.